Como sabedes, Implicadas no Desenvolvemento é unha organización que nace no ano 1998 cun doble propósito, non? O primeiro deles é tratar de reducir a desigualdade entre o norte e o sur, e o segundo é tamén tratar de reducir a desigualdade entre mulleres e homens. Os dous son igual de importantes porque consideramos que nunha sociedade non hai xustiza, cando máis do 50% da poboación vive en situación de discriminación permanente. Entón, as nosas áreas de actuación, como sabedes, son proxectos de cooperación ao desenvolvemento no sur e tamén actividades de sensibilización aquí en Galicia. A Escola Feminista é unha destas actividades que nos axudan a transmitir o pensamento e a voz das mulleres do sur e a vez a fondar no pensamento feminista. Non sei se alguna de vos asistiu á primeira Escola Feminista celebrada o ano pasado. Esta versou sobre feminismos, centros e periferias. Este segundo ano afondamos sobre a temática da crise, como afecta as mulleres do sur, como afecta as mulleres do norte e como as interrelacións que se producen entre as explotacións tanto económicas como sociais das mulleres. Hoxe, como sabedes, a Escola Feminista vai se celebrar ao longo de 3 días. Hoxe, luns 29, martes 30 e mércoles 31, en horario de 7 a 9, neste mesmo lugar, e contaremos componentes como, por exemplo, no día de hoxe, María Raimóndez, Irene López e Cuti Rebati. A continuación presento a ponente de hoxe, que é María Raimóndez, presidenta de Implicadas no Desenvolvemento, escritora, intérprete, traductora e tamén consultora de proxectos, experta en enfoque de xénero e consultora de proxectos de cooperación internacional. E, ela vai impartir a sesión de hoxe titulada Os grupos de axuda mutua como visión alternativa social e política da superación da crise. Agradecemos a María Raimóndez a súa presencia e a súa participación e que comparta connosco a súa experiencia neste Moitas grazas, André. A sesión de hoxe vai afondar un pouco máis en aspectos do noso traballo conectado con este tema central que ten a escola este ano, que é un pouco poñer en cuestión o tema da crise e tamén intentar presentar ou formular alternativas. Entón, decidimos dedicar esta primeira sesión a metodoloxía dos grupos de axuda mutua, que veremos despois que é unha metodoloxía que Implicadas se utiliza de maneira permanente no noso traballo no sur, tamén porque temos un proxecto dentro destas semanas que temos de actividade. A semana que ven temos en Santiago unhas xornadas con organizacións que traballan con mulleres en situación de exclusión social ou en colectivos marginalizados, para intentar poñer en marcha esta metodoloxía aquí. O que pasa que, como veredes, ten algunhas características que dificultan a súa introducción na nosa sociedade, non pola metodoloxía, senón pola nosa sociedade. Entón, imos ver, eu vou explicar un pouco como funciona esta metodoloxía que ata o momento só foi utilizada nos países en vías de desenvolvemento, para que vexades un pouco en que consiste, para que a coñezades, vamos ver así, desde as súas orixes ata como funciona e demais. Voume centrar moito, vou dar exemplos en a que teño traballado con esta metodoloxía en distintos países. Como dicía, vou falar sobre todo da India, que é o país onde neste momento temos proxectos Implicadas, concretamente no estado de Tamil Nadu, e tamén porque a India é o país originario desta metodoloxía. Entón, digamos que é o país onde nace e onde sacamos as claves de traballo. Pero, como vos dicía, é unha metodoloxía que se utiliza en moitos outros países. Eu, no meu caso, teño experiencia en Etiopía, un país onde tamén estivemos traballando algúns anos, estive tamén en Ruanda, e no ano pasado, son, como dicía Andrea antes, a consultora, a persoa responsable da introducción desta metodoloxía en Haití, cunha organización alemana. Entón, vou vos comentar en calquera momento podedes interromper, facer preguntas, vou facer primeiro unha exposición e despois falaremos e haberá tamén espazo para iso. Entón,
Entón, como vos dicía, vamos a empezar falando de un pouco da orixe desta metodoloxía, de onde parte, xa non só a orixe xeográfica que xa comentei, senón a orixe, digamos, máis desde o punto de vista filosófico, a definición que son os grupos de axudamento, porque realmente non é algo que aquí se coñeza fora de certos entornos moi concretos. Veremos un poquinho sobre o impacto a distintos niveis e despois, bueno, falaremos un pouco dos grupos de axudamento e de microfinanciamento. Entón, a orixe desta metodoloxía, esta metodoloxía enmarcase dentro do traballo da cooperación ao desenvolvemento. Como vos comentaba, non é unha metodoloxía que ata agora se teña utilizado nas nosas sociedades. É parte, digamos, de dúas tendencias que confluíron nun certo momento, nos anos 80 en concreto na India, e que teñen que ver coas ideas primeiro sobre a pobreza. Neste caso tamén houve unha evolución dentro da cooperación ao desenvolvemento, pois digamos que fomos pasando por distintas ideas de lo que era a superación da pobreza. Pasamos dende modelos totalmente asistencialistas, a pobreza supérase dando materiais ou dando cartos, pasamos dese tipo de modelos que xeneraban as súas estrategias a un modelo de capacitación. O que hai que facer é formar a xente do sur para que poida traballar, etc. Ata chegar o que se chama agora o empoderamento, que é unha visión, digamos, bastante distinta das relacións entre povos, xa para empezar. Se vos dades conta, todo isto que vos contei ata este momento da cooperación foron sempre visións dende o norte cara ao sur, é dicir, nós damos e aí hai unhas persoas que reciben, e, lógicamente, isto ao longo das décadas foi generando bastante pensamento crítico sobre a cuestión básica de que a pobreza é unha cuestión política que ten raíces nas nosas sociedades e nas estruturas das nosas sociedades. Entón, a menos que se non traballamos dende a transformación desas estruturas, non podemos transformar as condicións de vida das persoas que están, digamos, ao final desa cadea. Entón, a mentalidade ou a idea do empoderamento entronca tamén coa idea, por exemplo, do desenvolvemento humano perdurable, que foi aprobada polo Perú como unha definición na que xa non se fala do desenvolvemento como un proceso material, senón que o que se definen son as opcións e oportunidades. É dicir, que unha persoa poida ter as condicións de vida que lle permitan desenvolver todas as súas capacidades. Isto, claro, implica desde cuestións básicas como a alimentación, a sanidade ou a educación, a cuestións relativas aos dereitos. Se pensamos en un enfoque feminista nas mulleres, pois, lógicamente, unha muller en la que teña diñeiro, pois, por cuestións da construcción social do xénero, é posible que non poida desenvolver as súas opcións e oportunidades, os seus dereitos, por cuestións que non están relacionadas exclusivamente co material. E, bueno, despois o tema do perdurable, que implica tamén a consideración ambiental, explotar os recursos que son necesarios para as xeracións vindeiras. Entón, digamos que nas ideas, no pensamento sobre a cooperación ao desenvolvemento, xa se foi dando unha evolución que foi poñendo aí o chan vizoso para que pudese desenvolverse unha metodoloxía como esta. E despois tamén está o tema de, dentro deste, seguimos neste campo do pensamento sobre a cooperación ao desenvolvemento. É moi importante ter en conta as críticas que as feministas, sobre todo as feministas do sur, as feministas dos países en vías de desenvolvemento, fixeron a todo este aparato da cooperación, que moitas veces, como vos dicía antes, se entende como unha acción de caridade. Claro, agora estamos vendo que cando as nosas sociedades entran en crise, como xa non nos sobra, pois recortamos, porque subxacente está a idea de que a cooperación é algo que se dá cando sobra, que non é que sexa un acto de xustiza que nos temos cara a outros povos, os que estamos explotando en moitos puntos de vista, senón que é un acto de caridade. Entón, cando nos temos problemas e cando nos vai mal, pois aí xa estas cuestións deixan de ter importancia, e xa nos
non sei se estades ao tanto, pero tanto a nivel de Galicia, pero agora a nivel do Estado español, os recortes na axuda, mañá falará Irene disto, entón tampouco vou aquí demorar, pois pasaron socialmente sen pena nin gloria, é dicir, aquí en Galicia en concreto, desde a entrada do Partido Popular no goberno autonómico, pois houve unha reducción, creo que estaba xa no 50%, non? Da axuda, cando Galicia xa era unha das comunidades que menos dedicaba, estamos falando só de cargos, sin entrar en outras consideracións. Entón, a todas estas críticas hai que engadir, como dicía, de forma moi poderosa, as críticas que proviñan das feministas do sur. E estas críticas tiñan moito que ver con esta idea de que as mulleres son víctimas, o tema da representación, por iso falará Reba aquí tamén no último día sobre esta cuestión da literatura, do cine, de como se crea a representación das mulleres do sur como seres inválidos. Isto está na nosa tamén na mentalidade da cooperación de maneira moi forte. O enfoque feminista tamén foi capaz de sacar á luz as alianzas entre o patriarcado e o capitalismo como formas de opresión das mulleres do sur, que é dicir, nos estamos consumindo roupa, é dicir, a nosa sociedade impón certos modelos de vestimenta, de aspecto aos corpos das mulleres, e tamén dentro de todo iso somos capaces de obviar as condicións nas que se produce esa roupa ou os alimentos, que son en moitos casos condicións de explotación para outras mulleres. Entón, digamos que o enfoque feminista, sobre todo, como vos dicía, o feminismo dos países en vías de desenvolvemento, intentou poñer de manifesto cales son eses vínculos entre as sociedades, digamos, as nosas sociedades capitalistas e a explotación das mulleres do sur. E despois, a un nivel xa máis concreto de traballo, do desenvolvemento dos propios proxectos de cooperación, do traballo das ONGs de cooperación, o enfoque feminista introduciu o que é unha análise das relacións de poder dentro das sociedades, máis en concreto as relacións de poder entre homens e mulleres. Isto, non é o tema de hoxe, daría para unha conferencia en si mesma, pero de maneira resumida, o que fixo foi analizar o traballo que se fixera en cooperación e como, ata tan tarde como os anos 80, ninguén se parara a pensar que os proxectos que se estaban facendo, por exemplo, moitas veces ian en detrimento das mulleres. E aínda hoxe, proxectos que se nos venden como para favorecer as mulleres teñen moitos aspectos de detrimento das súas condicións de vida. Por exemplo, a través da sobrecarga de traballo, a través de unha serie de, se pensamos en proxectos de tipo ambiental, no que se recoñece que as mulleres teñen máis contacto cos recursos, como por exemplo coa auga. Entón, as ONGs moitas veces venden que os seus proxectos teñen un enfoque de xénero ou que son sensibles ás situacións das mulleres porque traballan coas mulleres e lles axudan a gestionar ese recurso. Pero claro, en ningún momento se critica o marco polo cal as mulleres son únicas responsables dese recurso. Cando o mellor, se as tarefas estivesen divididas en todos os membros dunha comunidade, os problemas de xestión dos recursos serían menores. Entón, estas son cuestións que están directamente relacionadas coas divisións de xénero dentro da sociedade. E isto foi un pouco que tamén o enfoque feminista foi desenterrando. E despois tamén o enfoque de dereitos, entender a pobreza non como unha cuestión puramente material, o que falábamos un pouquinho antes co tema do desenvolvemento humano perdurable, senón como unha cuestión de capacidade de exercer os nosos dereitos. Isto, lógicamente, no caso das mulleres, implica traballos que van moito máis alá de facer un pozo, facer unha escola, e cousas deste tipo que son as que habitualmente se nos ven. Ao mesmo tempo, a análise desta metodoloxía está outra corrente que tamén apareceu nos anos 70 e que seguramente oístes falar, porque o seu, a persoa que ideou esta metodoloxía recibiu hai algúns anos o Premio Nobel da Paz, Mohamed Yunus, é a idea do microfinanciamento. O microfinanciamento naceu co Grameen Bank, que é un banco que se fundou en
e que entendía tamén que no que é a parte económica da pobreza, pois había unha serie de factores que tiñan que ver coa imposibilidade de acceder a capitais moi pequenos. É dicir, que a xente estaba eternamente empobrecida porque se eu para poñer en marcha un negocio necesito 10 euros, ninguén me vai prestar 10 euros, é dicir, non podo ir a un banco a pedir 10 euros de préstamo, pero eses 10 euros para mí son vitais para poder poñer en marcha un negocio. Entón, esta falta de disponibilidade de cantidades de crédito moi pequenas era o que facía que as persoas en situación de pobreza non puidesen, digamos, sair dende o punto de vista económico. E tamén, bueno, por todas as trabas que o sistema bancario pon, os avais, saber ler e escribir, é dicir, había unha serie de trabas importantes. Entón, pois esta persoa, Mohamed Yunus, que de economía, desenvolveu unha metodoloxía que se chama o microcrédito, o microfinanciamento, para poñer a disposición esas pequenas cantidades a persoas que necesitasen para poñer en marcha os seus negocios e utilizar formas de aval que non son formas de aval material, é dicir, moitas veces é un aval que ten que ver coa tua propia prestixio entendido como unha cousa así rimbombante, sino se vives dentro dunha comunidade, a presión social que se exerce se ti non devolves o dinheiro que pediches prestar. Bueno, é unha, digamos, unha metodoloxía bastante ampla e está moi criticada tamén por moitas cuestións. Eu non vos vou explicar agora en grande detalle o microfinanciamento, podemos falarlo despois, pero, bueno, que saibades que a metodoloxía dos grupos de axuda mutua tamén entronca un pouco con esta, digamos, ten a súa orixe así embrionaria no tema do microfinanciamento. Ben, en todo este contexto que vos acabo de dar, pois no ano 85 unha ONG de Mysore, que está no estado de Karnataka, no sur da India, empezou a reflexionar con todos estes fíos que vos acabo de dar, para intentar atopar unha maneira na que o traballo en cooperación e desenvolvemento a ese nivel, o traballo coas comunidades, pois non crease dependencias, puidese facerse cun enfoque de dereitos e que traballase dunha maneira que tamén integrase ese acceso ao capital necesario para poder, digamos, estimular as economías locais. E é cando aparece o traballo cos grupos de axuda mutua. Entón, en que esta metodoloxía varía de país a país, digamos que unha forma bastante breve de describila é un grupo de entre 15 ou 20 persoas do mesmo contexto socioeconómico, é dicir, non poden ser persoas, non podemos ser nós, que cada unha vive nun sitio, é dicir, as persoas teñen que vivir, digamos, no mesmo lugar, compartir unha serie de problemas comuns e demais, que se reúnen para solventar conjuntamente os seus problemas. Digamos que esta sería a definición en abstracto, non? Do que é un grupo de axuda mutua. Pero se analizamos un poquinho máis que o que quere dicir isto, antes de explicar o funcionamento así máis polo miúdo, temos que ter en conta que xa de partida os grupos de axuda mutua teñen unha característica que os diferencia da maioría das intervencións que se fan en cooperación, e que non consideran nada máis os aspectos económicos, senón que teñen tres piares fundamentais: o social, o económico e o político. E un grupo de axuda mutua non pode funcionar se non hai estes tres piares. É dicir, os grupos de axuda mutua non son grupos de crédito, non son entidades de aforro, non son grupos para falar de temas sociais, son unha entidade, lógicamente unha asociación voluntaria, todas as persoas que forman parte non poden facer voluntariamente e de forma autoorganizada, como explicaré dentro de un momento, pero un grupo de axuda mutua ten que ter estas tres características. Imos ver agora un poquinho en que consiste. Cando falamos do tema social, pois unha das primeiras cuestións que hai que ter en conta é que un grupo de axuda mutua ten que ser unha entidade de funcionamento democrático. E ademais democrático dunha maneira bastante concreta, porque primeiro, non hai cargos de poder, é dicir, hai cargos funcionais,
cada grupo ten unha secretaria que é a que toma as actas, a que leva os registros económicos e demais, pero non hai xerarquías. É dicir, todas as integrantes do grupo teñen os mesmos deberes e dereitos para consigo mesmas e para as decisións que toman. E tamén, como dicía, un funcionamento democrático que ven na máis alá do que nos entendemos por, diría, por democracia, porque un grupo de axuda mutua funciona por consenso. É dicir, non é un grupo no que haxa maiorías e minorías, as decisións teñen que tomarse por consenso. Entón, cando hai diferenzas de opinión dentro dun grupo, só pode chegarse a unha decisión a través dun proceso de diálogo dentro do grupo e que ata que o grupo chegue a unha decisión común. Ben, falamos tamén do social porque os grupos de axuda mutua son digamos, un grupo de apoio ás propias integrantes e este apoio transforma ou tradúcese por exemplo, na práctica de si calquera das integrantes ten un problema de calquera tipo, o grupo ten que estar aí para apoiarla. Entón, aquí caben situacións de todo tipo de carácter, non? Pero é moi habitual, por exemplo, que as integrantes dun grupo pois reúnan diñeiro para, si teñen que ir si morre alguén na familia de alguna das integrantes do grupo, para poder axudarle a financiar o enterro ou para calquera tipo de emerxencia médica. Entón, digamos que o grupo é a fonte a que a persoa pode acudir en calquera momento para poder facer fronte a un problema de calquera índole, un problema de tipo persoal ou social. Despois tamén, na parte social, os grupos de axuda mutua teñen un papel moi importante no que é a intervención na comunidade. A posibilidade de ter voz, unha persoa individualmente pode, en moitos casos, ten pouca capacidade de actuación social. É dicir, cando nos enfrontamos a problemas, como por exemplo a violencia de xénero, é bastante difícil que unha muller soa en moitas situacións poida enfrontarse a isto. O que fai o grupo é tratar temas dentro do propio grupo, pero tamén dentro da súa comunidade. Entón, mulleres que, claro, temos que poñernos un pouco tamén en situación, pensar que estamos falando en moitos casos de mulleres que, se pensamos no caso da India, pero non é exclusivo deste país, pois en moitos casos non saían ni sequera da súa casa. É dicir, xa o feito de ir a un grupo, os grupos teñen reunións ou semanais ou mensuais, depende de como se aplica a metodoloxía, xa asistir a unha reunión constitúe unha ruptura, digamos, das normas sociais, non? E, polo tanto, xa é un acto de intervención social. Pero que a maiores diso, veremos despois algúns exemplos, cando vos fale do traballo implicadas, as mulleres, unha vez que se organizan, teñen capacidade para incidir nas vidas das súas comunidades, segundo elas van decidindo. E na parte social tamén está, como vos comentaba, o propio funcionamento do grupo, xa non só esta cuestión de un funcionamento democrático por consenso, senón que para poder definir un grupo como un grupo de axuda mutua, pois ese grupo ten que reunirse de forma regular, é dicir, ou ben hai algúns países nos que se traballa de forma semanal e outros nos que se traballa de forma mensual. Na India normalmente as reunións son de forma mensual, pero en África, por exemplo, as reunións adoitan ser de tipo semanal. Entón, cada semana ou cada mes o grupo ten que reunirse. E ademais os grupos teñen o seu regulamento, é dicir, as propias mulleres deciden cales son as normas para participar nese grupo e cales son, pois, por exemplo, unha persoa chega tarde, pois ás veces deciden que ten que pagar unha multa. Ou se un grupo, por exemplo, no caso da India, é bastante habitual que os grupos decidan que non se pode tomar diñeiro do grupo, explicarei agora a parte económica, para cuestións como pagar doble, cuestións que son actos de violencia contra as mulleres. Entón, elas mesmas teñen a súa propia maneira de autoxestionar o grupo que desenvolven a través do seu regulamento, a través dos seus estatutos. Ben, na parte, no pie económico, que isto é, digamos, o máis visible, normalmente cando se fala dos grupos de axuda mutua, falase desta parte económica, pero
eu insisto sempre que un grupo de axuda mutua non é unha entidade de crédito, é algo distinto, non? Pero sí que efectivamente os grupos de axuda mutua teñen unha parte económica que é moi importante e que racha un pouco, bueno, racha totalmente coa idea da cooperación caritativa, digamos, porque o que fai que unha persoa poida ser integrante dun grupo é tamén que contribúa co seu aforro, é dicir, aforro mensual ou aforro semanal, segundo se organiza o grupo. É dicir, en cada reunión do grupo as mulleres teñen que contribuir co seu aforro. A cantidade de aforro coa que contribúen deciden elas mesmas. Entón, a idea dos grupos sempre pon de relevo que as condicións teñen que ser accesibles para todas as súas integrantes. É dicir, non pode haber unha muller que sexa capaz de aforrar 100 euros e outra 5. É dicir, si a mínima cantidade que poda aforrar un integrante do grupo son 5 euros, entón todas teñen que aforrar 5 euros. É dicir, ten que haber sempre unha vara de medir que permita que todas estean no mesmo nivel. A partir dese aforro, o que fan é tomar crédito e ir devolvendo ese crédito ao fondo do grupo, porque cada vez teñen máis diñeiro no propio fondo. Estes créditos teñen interese, que elas deciden cal é o tipo de interese que van poñer os seus créditos, deciden tamén, lóxicamente, co apoio do persoal das organizacións, co persoal técnico, deciden cales son os prazos de devolución dos créditos. Cando unha muller quere solicitar un crédito, ten que ir ao grupo e explicar para que quere ese crédito, e o resto das integrantes do grupo teñen que dar a súa aprobación a ese crédito. Seguramente pensaredes que en situacións de moito empobrecemento que resulta moi difícil aforrar, non? Porque, claro, pensamos, bueno, aforrar, non sei que aforrar un euro, pois o mellor, ainda tal e como están as cousas, podemos irlo deixando a un lado, non? Pero cando estamos falando de situacións de extrema pobreza, o mellor nos parece que é moi complicado, non? Este tema do aforro. Sí que pode parecer inicialmente complexo, pero cando as mulleres empezan a ver cales son os beneficios do grupo, e se realmente comprenden a metodoloxía, entenden que aforrar hoxe, ainda que teñen que facer un sacrificio, e o mellor deixar de mercar algo, ou mercar algo, comida mellor de menos calidade durante 2 semanas para poder aforrar, vanlles permitir despois ter acceso a diñeiro que les permite poñer en marcha negocios ou cubrir as súas necesidades digamos inmediatas e ir, digamos, afianzando unha posición económica que les permita sair desa situación inicial na que estaban. Incluso en países como é o caso de Haití, onde, como vos dicía, levo traballando desde o ano pasado, onde non existía esta metodoloxía que agora, é dicir, estamos introducindo a metodoloxía por primeira vez. Entón as mulleres non é como na illa, que as mulleres saben, porque ven grupos que xa están formados, entón ven que as súas veciñas, que antes eran pobres como elas, de repente están nunha situación moito mellor, pois lóxicamente queren imitar, non? Pero incluso en países como Haití, onde non hai ninguna referencia, as mulleres, cando empezamos a traballar con esta metodoloxía, non sabían realmente a onde conducía este tema, pois son capaces de, a través de esforzos grandes, empezar a aforrar e pasada unha fase inicial que normalmente non dura máis de 6 meses, pois xa teñen capacidade, dicir, o aforro deixa de ser un problema, porque teñen capacidade xa para xenerar os seus propios ingresos e poder, aforrar e ademais xestionar os seus créditos. Normalmente os créditos, as liñas directrices que elas mesmas desenvolven, priorizan sempre os créditos para actividades económicas, porque lóxicamente, se ti tes unha fonte de ingresos, pois garantes que podes devolver o crédito que collices. Pero isto non é tampouco exclusivo, é dicir, unha muller pode solicitar un crédito para poder mercar material escolar ao principio de curso, e despois vai devolvendo a medida que vai avanzando o tempo. E despois hai tamén unha cuestión importante, pero que neste caso só afecta a India, como veremos despois, cando sale un pouco do impacto desta metodoloxía, que é o que chaman o vínculo bancario. É dicir, na India este movimento ten xa tal intensidade, que despois imos ver unhas cifras que seguro que vos deixan un pouco sorprendidas,
que os propios bancos empezaron a desenvolver, digamos, produtos para os propios grupos, de maneira que un grupo pode pedir un préstamo a un banco, rotar esa cantidade de diñeiro e devolvela ao banco. Entón, mentras as mulleres teñen ese fondo no seu poder, teñen moitísimo máis capital para poder poñer en marcha negocios máis grandes e poder, unha vez que o devolven, teñen no seu propio fondo teñen máis capital. Pero, bueno, isto é unha cousa que é exclusiva da época. Ben, o último piar é o piar político. O piar político é realmente moi importante porque cando se crean grupos de axuda mutua, normalmente sempre se crean con vistas ao traballo común. É dicir, non se crea nunca un grupo illado, sino que sempre se crean, digamos, cantidades de grupos para que as mulleres poidan despois irse federando ou asociando de maneira que poidan crear realmente un movimento alá onde se formen os grupos, e crear movimentos cidadáns que son capaces de impulsar prioridades políticas a distintos niveis. Na India, por exemplo, hai mulleres que empezaron, saíron do movimento dos grupos de aforro que agora están no Parlamento. O sea, digamos, o ámbito político levado ás institucións políticas, pero bueno, que son movimentos que son capaces de mobilizar a un número moi grande de mulleres con fins con obxectivos comuns. E despois, bueno, o aspecto político, nese caso tamén é principal o enfoque feminista de transformación das relacións de poder, como os grupos de axuda mutua transforman, ás veces xa polo seu propio funcionamento, porque o feito de que as mulleres teñan diñeiro propio moitas veces xa empeza a afectar as dinámicas que hai dentro das familias ou dentro das comunidades, pero sobre todo o que máis afecta non é tanto a parte económica, senón a parte social, de traballar de forma unida e de ver que xuntas poden conseguir cousas, o cal xa empeza, digamos, a transformar a súa comunidade máis en xeral. Bueno, se queredes podemos facer unha pequena pausa, unha pequena pausa para eu así falar, podemos deixar un espazo para preguntas antes de que empecemos a falar un pouco de impacto e de outras cuestións, porque, bueno, é así moita información e, claro, sempre nunca un grupo é difícil de asimilar. Entón, se queredes, vamos a aquí, se tedes dúbidas, vai quedar máis ou menos. Mira, realmente quen promove os grupos de axuda mutua? De onde veñen os promotores? Sí, pois normalmente son ONGs, pero organizacións locais. Como falamos, é dicir, esta metodoloxía orixínase nunha organización local india, é dicir, non é unha organización internacional ni nada disto, senón que son as organizacións locais que traballan ali coas súas comunidades. Nos traballamos con unha organización, por exemplo, que se chama PDI, é unha ONG de Tamil Nadu que se constitúa unha entidade sen ánimo de lucro, que ten uns valores moi semellantes aos de Implicadas e que traballamos de forma conxunta. Entón, digamos que o traballo que se fai en realidade é un traballo bastante lixeiro, porque o que se traballa realmente é a comprensión da metodoloxía, é dicir, a formación, que lóxicamente formar as mulleres para que saiban como xestionar, é dicir, cada grupo ten o seu libro, o seu registro, hai que levar unhas actas, hai que levar unha contabilidade, cada integrante ten un carné individual no que se vai anotando canto diñeiro ten cada muller aforrado, porque se unha muller por calquera razón ten que deixar o grupo, pode levar o seu aforro, é dicir, cada unha sabe canto diñeiro, en la que o diñeiro está, digamos, nun fondo común, cada unha delas sabe o que ten aforrado. Entón, todo iso require, lóxicamente, unha serie de formacións para saber como xestionar a metodoloxía e despois tamén todas as formacións que teñen que ver con outros contidos, dende temas de saúde, ata dereitos, ata o marco legal, é dicir, a través dos grupos canalízanse todo tipo de informacións, porque as mulleres reciben a formación e despois aplican cousas ou as analizan ou as transmiten. Entón, como dicía, normalmente son as
organizacións locais as que se encargan deste traballo. Pero no caso da India, por exemplo, é un pouco particular porque a estrategia dos grupos de axuda mutua xa ten tal entidade que o propio goberno promove os grupos de axuda mutua. É dicir, está incluída como unha estrategia de erradicación da pobreza que se inclúe no informe de desenvolvemento humano como unha recomendación xa específica para loitar contra a pobreza e contra a desigualdade de xénero. Entón, o propio goberno empezou a promover os grupos. Hai moitos estudos ao respecto que din que, bueno, nós na práctica tamén o vemos, que os grupos que forman o goberno normalmente teñen unha tasa de fracaso bastante grande, porque esta metodoloxía necesita un acompañamento ao principio, é dicir, para que un grupo poida chegar a autoxestionarse, a ser independente, a que as mulleres fagan todo soas, e xestionen os recursos soas, necesitan un proceso de acompañamento para desenvolver as capacidades de resolución de conflitos, comunicación, é dicir, hai unha serie de capacidades que se van traballando nos propios grupos. Entón, cando son ONGs que promoven os grupos, hai moita máis garantía de éxito porque normalmente os grupos están inseridos en programas máis complexos, é dicir, os grupos utilízanse para, veremoslo despois, para traballar, digamos, nun programa máis complexo. O goberno simplemente crea grupos, están creados e tampouco os acompañan demasiado. Pero digamos que esta serie é un caso excepcional, e no resto dos países son só as organizacións que promoven os grupos. Implicadas neste caso expande o que é a metodoloxía, pero non fai seguimento nos proxectos, o sea, a metodoloxía está aí, e de alguna forma eso se expande, porque se a colaboración con o goberno indio está claro que... Non, nos traballamos con organizacións non gubernamentais, non traballamos con o goberno da India. Non, pero entonces estás dicindo que na India donde se implanta esta metodoloxía o goberno que non funciona. Non, estaba explicando que a pregunta era que quen promovía esta metodoloxía, quen se encarga, digamos, de aplicar a metodoloxía, non? Esta pregunta. A resposta é que hai dúas vías na India, porque no resto dos países só hai unha, ou ben as organizacións locais, ou ben no caso da India o goberno. Pero non estaba falando de implicadas, estou falando de metodoloxía en xeral. Implicadas traballa a través dunha organización local de Tamil Nadu que se chama PDI, e PDI que ten, a través das súas traballadoras de base, quen organiza os grupos e quen traballa cos grupos. E cando digo organiza os grupos, non é que a xente vai ali e organiza as mulleres, é dicir, o proceso de creación dun grupo de axuda mutua é tamén un proceso bastante peculiar, porque non é ti que é a organización que selecciona as persoas que van, as mulleres que van formar parte do grupo, senón que son as mulleres mesmas que seleccionan as máis necesitadas entre a súa comunidade. Entón, o que fai a organización antes de nada, cando se planifican os proxectos, un proceso de planificación dun proxecto para implicadas pode levar 1, 2 ou 3 meses, porque o que se fai é traballar, PDI neste caso, traballamos a través de procesos participativos para que a propia comunidade vaya definindo un pouco as formas de traballo con que se traballa. Entón, para crear un grupo, o que se fai son unha serie de dinámicas con distintos estamentos da comunidade. Nos priorizamos sempre que sexa con maioría de mulleres ou só mulleres. Son elas mesmas quen deciden quen son as mulleres que teñen a necesidade máis prioritaria de entrar a formar parte dun grupo. É dicir, quen son as máis empobrecidas e das empobrecidas. Entón, sempre se empeza a traballar en la que despois o resto se poida ir integrando mes adiante, sempre se empeza a traballar por eses colectivos. Entón, digamos que o traballo non é nada xerárquico ni sequera dende ese punto de vista, é dicir, non son as traballadoras que van ali e montan un grupo, son as propias mulleres que teñen que elas mesmas. Sí, conozco, pero máis conozco o proxecto de Vicente Correr, que cerca máis que se ven aí, e un pouco, bueno, se semella, que son familias, pero a cuestión que plantexaba era implicadas ou, como empezaba, cantos proxectos teñen ahora mismo con esta metodoloxía postos?
Neste momento temos 2 proxectos, porque todos os nosos proxectos funcionaron, é dicir, temos programas que xa están concluídos, e xa, a comunidade xa está en dona de súas intervencións. De feito, despois veremos algunhas cifras que son cifras totais para todos os grupos que se crearon en Taminado, non só os que están agora, digamos, os que temos programas en activo. A PDI segue mantendo, digamos, un seguimento dos grupos no sentido de seguir recollendo datos, informándose de como funcionan, pero non hai intervención, é dicir, xa non se traballa con eses grupos, pero sí que se, digamos que a relación xa pasou ao nivel de igualdade, é dicir, xa non traballas con ese grupo, sino que traballas a par, organizando cousas ou de alguma forma xa se autogestionan. Claro, exactamente. Entón, nos temos información sobre cales son os fondos que teñen, etcétera, pero información de seguimento, digamos, non se traballa activamente xa cos programas que están, digamos, pechados. Eu quería preguntarte que tienen a sorte de estar usando en Chiapas como cooperante e que estiven con a asociación de aí, de local, e que traballaba no mesmo. Bueno, as líneas son pues, iguales, vamos, non sei se aprendizaxe deles que, bueno, como decías tú, de África ou de Asia, pero a verdade resultados non estuvimos facendo oportunidades, non sei, non sei, cuartos, non sei, non? Pero bueno, que tivemos a ver proxectos que estaban como que dices tú, non? No sentido que ibas a visitar as comunidades e xa era como en plan rendición de contas, era tomar algo con nos e te contaban como iban aos inicios, non? E a verdade é que o poquinho que pude ver, ou tamén por que criterio podo avaliar, era unha pasada, porque a verdade esta asociación en zona era de medio ambiente para trabalhar con as comunidades que vivían na selva, en territorio liberado dos zapatistas, e empezaron con, non saberon moitos anos, pero o que estaban a mirar era por o tema da auga ou da desertación, que a verdade nunca se plantearon que era un desenvolvemento humano, non? Que para que se chegaban a outros problemas de currículo, de violencia, de género, etc. E empezaron un pouco a darse conta, empezar a traballar na parte como máis social ou económica. O que non sei se esa rama ou ese pilar que decías tú político, a verdade, isto teria máis impacto que dentro desa comunidade que eran moi pequeniñas, non? Porque as comunidades son moi pequeniñas, pero sí que eran, as líneas xerais eran así, non trabajos diferentes, non? Sí, bueno, non sei exactamente porque xa digo que a metodoloxía estou explicando así moi a grosso modo, non? Pero a metodoloxía ten, digamos, uns fundamentos de traballo que son bastante específicos, é dicir, hai grupos de crédito, hai grupos de acción social, etc., pero que non son grupos de axuda mutua, porque os grupos de axuda mutua teñen que ter eses 3 elementos e ademais todo o tema económico está moi, digamos, regulamentado, o sea, o tema do aforro, non pode haber un grupo de axuda mutua se as súas integrantes non aforran, non pode haber un grupo de axuda mutua se non se toma crédito, é dicir, todos os elementos teñen que estar aí para que se poida denominar como grupo de axuda mutua. E por o que eu sei, en Latinoamérica en xeral, non sei o caso digamos, de Norte de América, pero en Latinoamérica é unha metodoloxía que non é moi utilizada, non é coñecida, para empezar, e tamén está o tema do microcrédito, que foi unha metodoloxía que se asentou de maneira brutal en moitos países de América Latina, e que ás veces se confunde, é dicir, ás veces confundense, non digo no teu caso que estabas explicando que era que comentabas que había unha parte social e tal, pero en moitos casos o que hai en América Latina son grupos de aforro ou grupos de crédito que son, digamos, unha variante do microcrédito, non este tipo de metodoloxía, digamos, comunitaria e de acción tamén política, non? E tamén con esta variante de xénero que non sempre está aí, porque iso tamén depende das organizacións que promovan os grupos, é dicir, moitas organizacións que ponen en marcha grupos de axuda mutua xa pensa que como organizar mulleres o do xénero xa está visto, non? Entón,
porque nos, lógicamente, traballamos con un enfoque máis en profundidade. Pero vamos, que eu saiba, en América Latina é unha metodoloxía que está case sen explotar. Digo sobre todo polo tema do traballo que estou facendo agora en Haití, porque ao longo dese proceso a idea inicial era traballar con algún país de América Latina, a raíz do terremoto, pois a organización decidiu empezar en Haití, que non é un sitio especialmente difícil que, bueno, máis que nada polas características, pode escapar de intentar, bueno, de alguna forma... Bueno, non creo que sexa un sitio moito máis difícil que Etiopía ou que Ruanda, é dicir, cada sitio ten as súas particularidades. As únicas, con tal de que se cumplan as características da metodoloxía, que, por exemplo... que sea sólido, porque se non tampouco non permite. Por lo que teño escoitado, con moitas axudas non chegan por non estar detrás. Eu creo que ese é un debate que deberíamos de ter na nosa sociedade. Antes de empezar a falar da sociedade de Haití, creo que é un debate que deberíamos ter nós sobre que é o que facemos coa cooperación, como que tipo de monstruos creamos, ¿no? Porque creamos, temos unha visión totalmente asistencialista da cooperación, que, pues, claro, non é sorprendente que haxa situacións como a Haití ou como a Etiopía. É dicir, nese sentido, creo que a responsabilidade está bastante do noso lado, ¿no? Pero, bueno, desde o punto de vista da implantación da metodoloxía, eu creo que o lugar máis problemático é Occidente, porque vivimos en comunidades moi desestructuradas. Entón, para que esta metodoloxía poida funcionar, ten que haber unha comunidade, é dicir, ten que haber un grupo de mulleres que convivan tanto física como socialmente, máis ou menos nunhas condicións semellantes, porque senón non funciona. É dicir, o establecemento dese contacto en igualdade ten que partir desa base. É dicir, ti podes traballar cos grupos de axuda mutua, podes traballar desigualdades de casta, podes traballar desigualdades, pois no caso de Ruanda, despois do xenocidio, pois sí que se traballaba o que chamamos a reconciliación, é dicir, que os grupos fosen mixtos de mulleres de distintos grupos, pero con esa característica básica de vivir na mesma comunidade, o sea, no mesmo espazo físico e tamén no mesmo espazo socioeconómico, aínda que a túa comunidade, digamos, étnica non é a palabra, pero para entender, non sexa outra, pois sí que tes que compartir, digamos, os mesmos problemas de base, porque senón non funciona. É dicir, senón vai haber sempre persoas que dominen dentro do grupo, ou se as desigualdades, por exemplo, económicas son grandes, se hai persoas que teñen, mulleres que teñen maior poder adquisitivo que outras, xa non vai funcionar. É dicir, todas teñen que estar máis ou menos ao mesmo nivel e teñen que crecer xuntas, porque a idea principal do grupo é que todas nos movemos xuntas. Non son eu a que vou sacar un beneficio, senón que somos todas as que nos imos beneficiar. Entón, claro, se hai desigualdades, pois xa digo, tanto económicas como sociais, como outro tipo, as metodoloxías esta metodoloxía non funciona. É dicir, funciona moi ben, pero se se aplica de forma correcta. O que decías do aforro, non? Que todas se tiñan que comprometer a cada X tempo, as aportacións son iguales para todas. Sí, eso tamén varía un pouco dos países e de como se aplica a metodoloxía. Normalmente ten que haber como unha especie de cota que elas ademais van aumentando a medida que teñen máis diñeiro. É dicir, tú non empezas aforrando, se ponemos nunha situación aquí, pues ponemos 3 euros cada mes. Empezas aforrando iso, pero ao cabo dun tempo xa aforras 5, ao cabo dun tempo aforras 7, claro, non é unha cantidade fixa, pero o que sí que ten que ser é que en cada aumento ten que ser aprobado por todas e que todas teñan esa capacidade de aumentar, digamos, non? Entón, si é unha, como vos dicía, hai, digamos, esa cota, pero despois hai mulleres que deciden aforrar algo máis. Como cada unha ten a súa cartilla individual, entón saben exactamente que diñeiro ten cada unha, tampouco que lles sexa moi raro, quero dicir, gusta mirar a cartilla, eu que acabo de volver agora de Haití, estuve ali hai unha semana e media,
estábamos facendo unha visita para falar do tema do seguimento con elas e tal, e claro, bueno, para que vos vale a cartilla? Iban mirar a cartilla como motivo de orgullo, non? Para ver os cartos que tiñan aí, pero non conciben tampouco esos cartos como unha cousa individual, porque realmente a importancia dos cartos é que están no grupo, entonces cada vez teñen máis diñeiro, co cual poden coller créditos máis grandes, co cual poden poñer, se antes nada máis podían, pois o que se teñen unha tenda e podían mercar 4 cousas máis para vender, agora poden comprar 20. Entonces, digamos que a medición dos cartos é sempre unha maneira un pouco distinta a como conceptualizamos nos moitas veces o diñeiro. E despois hai tamén a posibilidade de que fagan o que se chama aforro social. Aforro social é un aforro voluntario, é dicir, o aforro do grupo é obligatorio, como xa dixe, non? Non pode ser diferente dun grupo se non aforras. Pero despois teñen a posibilidade de contribuir unha cantidade que le chaman aforro social e que se utiliza para o que vos comentaba antes, se hai alguna emerxencia, se alguén ten un problema grave e hai que mobilizar un diñeiro, e ese aforro social sí que non se devolve nin se contabiliza nesas cartillas individuais, porque se entende que é un diñeiro do grupo. Entón aí sí que normalmente non poñen ou hai unha cota de referencia, pero elas contribúen, non teñen por que contribuir todas as semanas, se tira o que van acumulando aí, e no momento no que hai que utilizalo, pois usan. Ou incluso ás veces o usan para, se les apetece facer, xa cando os grupos son xa máis maduros, normalmente xa pasan desa mentalidade tan tremendista de resolución de problemas a cuestións máis de crecer, non? Entón, como persoas e como colectivo. E poden decidir coller eses cartos para ir facer unha viaxe xuntas porque nunca saíron do seu suburbio, da súa aldea, non? Entón, eso, pero sí que o aforro, digamos, o aforro obligatorio ten que estar estipulado. Pero xa digo que son sempre, estas estipulacións son sempre en consenso e aprobadas por todas e teñen que estar nas actas e todo o mundo ten que estar ao corrente e de acordo coa decisión, senón non poden, por eso vos dicen antes que o tema do consenso non é, que o 70% quere e o 30% non pode, non? Non é por maioría. Claro, non funcionan por consenso. E en Haití tedes, tamén tedes unha asociación de referencia da asociación local. A ver, en Haití eu traballo como consultora, é dicir, non traballo implicadas. Traballo para outra organización que, bueno, pues por a experiencia que personalmente fui adquirindo ao longo de xa moitos anos de traballo, pois, digamos, me contrata como a persoa que ten que poñer en clase, como a persoa experta, non? Que pone en marcha a estrategia de implementación. Pero bueno, sí, xa son as condicións son un pouco diferentes. A mí me sorprende un pouco pois como aquí, por exemplo, na nosa sociedade estamos intentando fuxir un pouco do capital, estamos intentando voltar o troque ou fomentar os bancos de tempo, fuxir dos bancos, facer bancas éticas, e sen embargo a mí sorprende como é todo o contrario, non? É poñer ese contacto con ese capital que para nós o sería tan dañino. Sorprendeme ese dato de que todas teñan, o sea, que teñan tantas contas, tanta cantidad de mulleres teñan conta bancaria, que mulleres ou horas, ou non sei. Sí, bueno, estes datos ainda non nos expliquei o da conta bancaria, non é o que ti pensas. A ver, me sorprende que... Sí, pero vamos volver ao principio. O diñeiro das mulleres é seu. É dicir, non é o diñeiro do banco, é o seu diñeiro. Ese diñeiro non se está investindo en armas, non se está investindo en nada, están investindo elas en si mesmas. É dicir, cando un grupo funciona ben, non hai diñeiro. O diñeiro teñen as integrantes. Entendes? Isto que vedes aquí de con conta bancaria, porque na India os grupos normalmente teñen unha conta. Se queren recibir isto que falamos de vínculo bancario, teñen que ter unha conta. Pero hai moitos países
onde en zonas moi remotas, en Haití, por exemplo, non hai bancos, as mulleres teñen unha caixa e teñen ali os seus cartos, pero que os cartos son nada, porque ao final de cada reunión todos esos cartos están distribuídos. É dicir, nunha reunión, o que é a parte económica, está a orde do día, de cosas de tipo social e de outras cuestións, pero se nos fixamos na parte económica, a xente das mulleres dan o seu aforro, devolven os créditos que teñan que devolver ese día, as que lles correspondan, e despois solicitarse os créditos dese día, o cual o diñeiro xa volveu sair outra vez. Entón, o que se pode quedar en caixa é nada, xa é unha ridiculez, non ten entidade para un banco. Entón, o tema das contas bancarias, bueno, eso está aquí porque son datos que saquei dun estudo que se fixo sobre o sistema bancario na India, por lo tanto, medían, digamos, por contas bancarias, non? Pero o que pon aí con conta bancaria son o número de grupos que existen, é dicir, hai moitos máis grupos. Era para que tivesedes unha referencia de que na India, no ano 2010, había 6 millóns, casi 7 millóns de grupos que tiñan conta, cual hai moitos máis que non teñen. O sea, o da conta é para que nos fagamos a idea de que estes son os datos que teñen registrados os bancos polo programa este de vínculo bancario, pero que non é a totalidade de grupos que hai na India, hai moitos máis, pero non teñen conta. Entendedes? Para que dis que necesitan unha conta? A ver, cando xa digo que esta é unha cuestión específica da India, pero tamén hai que ter en conta que esta cuestión que chaman de vínculo bancario é unha transformación que o movimento de grupos de axuda mutua conseguiu do sistema bancario. É dicir, estas mulleres a nivel individual nunca terían unha conta bancaria porque non terían diñeiro inicialmente para tela. Entón, eran persoas que para os bancos non existían. E ainda que nós agora esteamos maldicindo os bancos todos os días, o feito é que nunha sociedade, para poder poñer en marcha empresas, para poder poñer en marcha negocios, ou eres rico ou necesitas capital no mesmo sitio. Porque senón, unha muller que ten que vender, e non estou falando de negocios de poñer un Inditex, estou falando dunha muller que para vender froita ten que ir ás 4 da mañá, coller diñeiro prestado de alguén, mercar a froita no mercado, vendela e solamente devolver ese diñeiro. Iso non te permite nunca ter unha seguridade económica. Entonces, necesitas moi pouco capital para poder mercar, para que sexa para unha semana, e poder gestionar os teus ingresos de outra maneira. Entón, todo iso, os bancos non son capaces de solventar ese problema. Pero que pasou? Que cando os grupos empezan a crecer, teñen necesidades de capital que son maiores que o diñeiro que teñen. Se un grupo ten 20 integrantes e todas empezan a ter negocios ou queren ter negocios máis grandes, o fondo que teñen no grupo moitas veces non é suficiente, porque teñen que rotar, teñen que devolver, e dicir, tardan tempo en acceder cada uno ao diñeiro, non? Entón, o que poden facer é recibir unha cantidade no banco que está nas maus delas, é dicir, elas están rotando esa cantidade. Se a reciben durante o prazo de devolución de 3 meses ou 6 meses ou un ano, ese diñeiro non o están investindo en armas ou en outra cousa, son as mulleres as que o están gestionando, están rotando, están aumentando o seu propio fondo, porque están collendo crédito, están devolvendo, son cantidades máis grandes, e unha vez que chega o momento de devolver esa cantidade, devolven ao banco, pero todos os intereses e todo o diñeiro que xenerou ese capital queda no grupo. Entendes? Non é un crédito como os que nos collemos. É dicir, o movimento dos grupos de axuda mutua obrigou aos bancos a darlles acceso a un capital que de outra maneira non terían. É un capital que é nunhas condicións moi diferentes ao capital que recibiría unha persoa particular, porque non é dicir, non é diñeiro para un crédito, é diñeiro para que o grupo o rote. Entendes a diferencia? Pero tamén que o tema do trueque entre elas é algo que xa vai implícito, non? É dicir, aquí é algo tan difícil, non? Pero que entendo que ali pues todos os días existe o trueque, non? A nivel de que convive moito máis, non son sociedades tan individualistas como a nós, non?
ou non ten nada que ver nos grupos estes axuda? Os grupos de axuda mutua non son a sociedade. Os grupos de axuda mutua son sociedade civil organizada. Igual que aquí hai sociedade civil organizada, que non son as persoas que están vendo Sálvame pola tarde, pois tampouco podemos generalizar que digamos, o sentimento de grupo que hai nas mulleres que se integran nesta metodoloxía que poida ser extensible ao resto da sociedade. Entón, eu non me atrevo a dicir, isto do tema do individualismo a mí pareceme que é un mal que está moito máis extendido do que... Gústanos moito facer así como idealizacións de como viven outras sociedades e que son moito máis comunitarias, etc. Bueno, eu teño as miñas, pareceme unha cosa un pouco colonial, non? Falaban dos grupos, porque claro, son 15 personas, entón... Sí, dentro dos grupos obviamente, pero que iso é algo que a metodoloxía crea. Porque a base do grupo, de feito, se filles preguntas ás mulleres por que están no grupo ou cal é a importancia do grupo, rara vez che van dicir o diñeiro como primeira instancia. O primeiro que che van dicir é saín da miña casa, podo estar nun grupo, veño aquí a reunirme, veño aquí a falar. Entón, o valor que ti lle das ao grupo, pero iso é por como está enfocada a metodoloxía. Por iso digo, se ti enfocas os grupos de axuda mutua por unha entidade de créditos ou de aforro, pois non obtés o resultado que deberías, é dicir, non estás aplicando a mesma metodoloxía, porque neste caso todos os pilares son necesarios para o funcionamento. Non podes simplemente quedarte co económico. Entón, sí, claro, a pobreza non é unha cuestión económica exclusivamente, pero sí ten unha vertente económica, é dicir, sen diñeiro non podes vivir en ninguna sociedade, non podes vivir dignamente, porque eu estive en comunidades onde case non hai diñeiro e son comunidades que teñen 4 meses do que chaman estación da fame e teñen que emigrar, é dicir, que unha cousa é a nosa sociedade que xa é un exceso de, o sea, polo outro extremo, pero a realidade é esta, é dicir, como se estaba comentando, unha parte importante tamén do empobrecemento ten que ver coas débedas a prestamistas, é dicir, hai unha serie de situacións aí que teñen que ver co económico que os grupos solucionan, porque a fin de contas, que por iso tamén a tasa de impagos dos grupos cando funcionan ben é casi inexistente, porque ti a un banco podes deixar de pagar, pero a tua veciña non lle podes deixar de pagar, a tua compañeira do grupo non lle podes deixar de pagar, é dicir, non é un diñeiro de outra persoa, é o diñeiro do grupo. Entón, as mulleres moitas veces fan sacrificios, sobre todo ao principio, pero despois xa unha vez que empeza a funcionar o grupo, estas cuestións se superan. Pero fan moitos sacrificios para poder devolver os créditos porque saben que non é o seu diñeiro. De feito, elas mesmas se impoñen penalizacións a sí mesmas, é dicir, sabendo que se non devolven o crédito, que se non poden porque non teñen o diñeiro, elas están de acordo con pagar unha penalización, porque saben que están prexudicando as demais compañeras. Entón, a mentalidade é moi diferente. O problema non é o diñeiro, non é o capital. O problema é a mentalidade que temos con respecto ao que significa ese capital. ¿Tienes preguntas ou continuamos falando un pouco? Bueno, explicamos isto do impacto, despois se queréis facer unha pausa así de 5 minutos ou como que temos en realidade vamos a acabar a menos cuarto porque aquí pechan as 9 así de forma moi estricta, entón se vos parece avanzamos e saímos un poquinho antes para evitar que non nos encerren dentro da Casa da Cultura. Bueno, para que vexades agora que entendemos así un pouco mellor en que consisten os grupos, xa adiantei algunhas cousas, pero para ver un pouco o tema do impacto, porque ás veces parece que estamos traballando así en cousas moi pequenas e que non vemos así quitando o nivel máis inmediato, que as cousas non teñen un gran impacto. Trouxemos así algúns datos, como vos comentaba antes, o número de grupos de axuda mutua que había no 2010, xa digo que é un estudo que fixo Navar, que é o Banco Central, o Banco Agrícola da India, e que registrou nada máis os grupos que teñen aberta unha conta bancaria, por cal hai que pensar que hai moitos máis, non? Pero, ben, estamos falando de 7 millóns de grupos, se multiplicades por 20, ponemos de 15 de media, pois podedes xa ter unha idea do movimento humano que significa, non? Todo estas modas de mulleres organizadas.
E se vemos o capital que teñen no banco, é dicir, teñen, como vos estaba explicando, normalmente o capital que teñen no banco é moi pouco diñeiro de cada grupo, porque o diñeiro está rotando. Bueno, pois o diñeiro que teñen no banco está en mes de 917 millóns de euros, o que manexan estas mulleres aí nos seus pequenos grupos, non? En Tamil Nadu, pues, bueno, ten a cifra en rupias, non me dei conta de convertila, pero bueno, son 8,97 mil millóns de rupias, é dicir, non é un diñeiro realmente despreciable, non? Por eso tamén os bancos pues, viron a necesidade de traballar cos grupos, supoño. Pero bueno, o impacto vai, como dicía, moito máis alá disto, empezando por temas relativos á autoestima, a cuestión de formar parte do grupo, tamén a mobilidade, que, bueno, en un país como a India ainda segue sendo un problema bastante importante, que as mulleres poidan sair da casa, poidan traballar fora da casa, digamos que pola construcción social do xénero, pois o feito de que unha muller saia todas as semanas ou todos os meses a unha reunión, pois xa empeza a romper as barreiras que están establecidas relativas á súa mobilidade. O tema de toma de decisións, como vos comentaba, xa non só pola cuestión económica de ter uns cartos propios, que lógicamente dan moita máis flexibilidade a hora de poder tomar certo tipo de decisións, senón sobre todo polo apoio do grupo, porque iso é o que permite, pues, por exemplo, en casos de violencia de xénero, que o grupo interveña, entón é unha seguridade que esa muller ten de protección moitas veces, non? Ante ou de, bueno, pues, si toma unha decisión de saber que vai ter un apoio detrás. E despois, como vos dicía tamén, pois, as intervencións no espazo público. Este movimento, como xa vos comentei, pois foi capaz de levar a mulleres que saíron de situacións de pobreza moi extrema, pois incluso ata o que é o espazo político formal, digamos, non? A chegar a ser parlamentarias, e a nivel pois, máis local, a intervir en política local e a intervir pois, de unha maneira moi tangible nas súas propias comunidades. Bueno, isto xa lo orientei un pouco, o tema da participación política, a loita contra diferentes formas de discriminación e violencia de xénero. Por exemplo, comentaba antes este tema do dote, que, bueno, é unha práctica ainda bastante habitual en moitas comunidades, o de dar a familia da muller nesta casa, está asociado tamén ao tema dos matrimonios arranxados, a familia da muller ten que pagar un dote. Entón, isto está tipificado como unha forma de violencia. De feito, hai un índice de asesinatos brutal, porque os homens pues, casan con unha muller, mátana, e despois casan con outra, e van facendo a fortuna, non? Entón, bueno, hai de feito unha legislación moi estricta, sempre que hai unha morte dunha muller por accidente doméstico, entre comillas, ou en circunstancias pouco claras, hai unha investigación policial digamos, de forma automática, de oficio. Entón, bueno, os grupos de axuda mutua traballan moito estes temas, e de feito vemos agora no caso do infanticidio femenino en Salem un pouco este tipo de traballo. E, bueno, isto quería facer así unha pequena actividade con vos, pero casi que vos vou explicar o traballo de implicadas cos grupos, unha cousa así máis breve. E, bueno, para que intentades agora que coñecedes un pouco o marco así xeral, de como funciona a metodoloxía, para que entendades tamén como a utilizamos nos. Xa digo, vou falar en todo o caso de Tamil Nadu. Como xa comentei, esta estrategia utiliza esta metodoloxía en todos os proxectos da organización, tanto os que tivemos en Etiopía como todos os que tivemos na India, en distintos lugares. O noso enfoque, como vos comentaba, é un enfoque integral, é dicir, nós non traballamos en illamento cos grupos de axuda mutua, senón que están integrados en programas máis complexos onde confluen máis intervencións, digamos, non? Entón, pois formase voluntariado, traballase cuestións de tipo educativo, sanitario, etc., pero sempre a través dos grupos, de maneira que sexan sempre as mulleres, digamos, as donas das intervencións. E tamén se traballa, pois eu consta aí como estructura orgánica de participación, é dicir, todo o que se fai dentro do programa faise cos grupos e a través dos grupos, digamos.
E tamén, pois, na aplicación que fai implicadas do enfoque de xénero, o que facemos é traballar a sensibilización de xénero non só cos grupos, senón tamén cos homes, coa infancia, etc., para ir creando ao longo do tempo que dura o programa un espazo no que unha vez que marchemos, pois, digamos que xa teñamos unhas condicións pois, de análise crítica dos papéis de xénero. No noso traballo, trouxemos aquí os datos para Tamilnado, non incluímos outros proxectos que tivemos en outro estado. En total, tanto proxectos que temos activos neste momento, que temos 2, como programas que xa remataron, levamos formados 309 grupos, vedes aí que son 4.000, casi 500 mulleres que están, digamos, integradas neses grupos existentes. O aforo total que deste mes de setembro pois son casi 235.000 euros. Se tedes en conta que implicadas inviste de forma anual pois nos 2 proxectos que temos agora, investimos de forma anual 35.000 euros, pois podedeslo facer unha idea de eficiencia deste tipo de enfoque dende o punto de vista económico, que, bueno, non é o único, lóxicamente, a ter en conta, pero que creo que tamén nos dá unha idea de maneiras de traballar que realmente cambian as sociedades e que non requieren uns investimentos brutais como outro tipo de intervencións que ao final acaban creando dependencias, acaban sustituindo os estados, etc. Ben, sí, podemos falar así de algúns, como comentaba, na finalización dun dos programas que tivemos, que rematou en 2007, fixemos un estudo de un pouco do impacto nas mulleres. Por exemplo, unha das primeiras cosas que aparecía era o tema da mellora da autoestima, como ao formar parte dun grupo, se sentían, digamos, mellor tamén consigo mesmas, aprenderan a valorarse a si mesmas, a valorar o traballo, como decía, implicadas, introduce sempre esa vertente de sensibilización de xénero, dicir, xa non só a planificación global do traballo, senón que hai, digamos, unha vertente de sensibilización de campañas de sensibilización de xénero, onde se traballan todas estas cuestións, de analizar de forma crítica os papéis de xénero, ver un pouco o traballo, o público e o privado, o tema do traballo doméstico, etc. Despois tamén outra área importante de interacción entre os grupos de axuda mutua e o resto do programa é a loita contra a violencia de xénero. Podemos agora como vos comentaba, temos un proxecto neste momento que non é exclusivo dese proxecto en concreto porque se traballa en todos, pero temos un programa que comentei antes de erradicación do infanticidio feminino en Sade, que é un dos distritos de Tamilnado. Non sei se coñecedes un pouco que é o fenómeno do infanticidio feminino, pero, bueno, para resumilo así moi brevemente, son unha práctica pola cal nunha comunidade se promove o asasinato das nenas cando acaban de nacer, por unha consideración social das mulleres que, como vos podedes imaginar, non é precisamente positiva, unha forma de violencia extrema contra as mulleres. No noso caso, levamos formando grupos de axuda mutua. Este proxecto inclúe outras intervencións, o seguimento de mulleres embarazadas e das súas familias, o apoio psicolóxico, o apoio familiar para establecer procesos de diálogo e evitar que se den infanticidios e tamén empezar a cambiar esta mentalidade que os promove. Traballase co teatro de rúa como unha estrategia de intervención precisamente para cambiar, digamos, os estereotipos e os papéis que fan que se chega a ese acto extremo de asasinar as nenas. Pero tamén, dentro dese traballo, é fundamental o traballo dos grupos de axuda mutua, porque, por unha banda, comprobábamos que, por exemplo, as mulleres que eran máis de fillas vivían tamén unha especie de ostracismo social, eran rexeitadas, como ter unha filla considerábase un fracaso social.
Entón, neste proxecto en particular, os grupos de axuda mutua que promovemos teñen como característica tamén básica, cando se fan eses exercicios de selección das integrantes do grupo, unha das características que se introduce é que haxa máis de nenas, non? O cal fai que na maioría dos grupos, o mellor o 70% das integrantes teñen algunha filla, o cal se están nunha situación de marxinación bastante grande. Bueno, a partir da aplicación dos grupos, porque xa vimos un pouco cales son os ámbitos nos que traballan, pois non só as mulleres puderon ter acceso a uns ingresos e ser menos dependentes dentro da estrutura familiar e demais, senón que os grupos chegaron a un nivel de sensibilización tan elevado que bueno, xa non só que interveñan en casos de perigo, de risco de infanticidio. De feito, que recorde durante todo o programa só houve un infanticidio denunciado e foi denunciado polas propias mulleres de un dos grupos de aforo, que chamaron que chamaron a policía para denunciar que se asesinaron a mulher. Pero, como dicía, a sensibilización chega a un nivel moito máis beligerante e, bueno, a un nivel de intentar, pois, incluso parar o que son as clínicas que de forma ilegal, na India ilegal, revelan o sexo do feto para evitar os abortos selectivos de fetos femininos, pero hai moitas clínicas nesta zona que pagan unha cantidade, pois revelan o sexo e practican estes abortos. Entón, as mulleres dos grupos de axuda mutua empezaron xa non toleran esta situación e están, pois, cando estiven con elas en agosto, dispostas a auto-organizarse, digamos, ir ás clínicas para denuncialas, que realmente é moi difícil. É dicir, nos dende que empezamos o proxecto, empezamos no 2007, levamos intentando intervir nesta situación. As autoridades sempre nos dicen traernos un caso. E claro, traer un caso é case imposible. Quero dicir, ninguén vai desvelar que foi a unha clínica, que pagou diñeiro, etc. Moi complicado. Ou se o desvelan, pois a clínica pode dicir que non, é a túa palabra contra eles. Pero claro, agora que temos xa, pois, mellor mil e tantas mulleres organizadas en grupos de axuda mutua neste distrito, pois elas mesmas son capaces de mobilizarse. De feito, pois a intención que tiñan era o 25 de novembro facer unha acción en contra das clínicas, porque xa era unha instancia de violencia que xa non estaba en situación de tolerar respeto. Despois, tamén se fai os grupos de axuda mutua fan tamén moitas veces xestión no sentido de reclamar ao goberno que lles proporcione infraestructuras, por exemplo, pois unha escola ou unha fonte ou que se estropease unha lamba ou o que sexa. Entón, elas mesmas son interlocutoras ante as autoridades locais. En ese sentido, bueno, temos moitos exemplos no outro proxecto que temos en marcha de empoderamento de mulleres en Trichi, que traballamos en zona rural e urbana. Na zona urbana é moi habitual que as mulleres dos grupos de axuda mutua vayan ao concello a reclamar servizos de todo tipo, non? É dicir, xa, unha vez que se organizan, e sobre todo cando se agrupan en instancias máis, porque cando non é xa son un grupo só, son capaces de xestionar infraestructuras. Isto tamén, dende o punto de vista do enfoque da cooperación, é fundamental, porque as ONGs teñen moita tendencia a suplantar o Estado, non? En vez de traballar con estas metodoloxías que o que fan é activar a participación civil e a movilización civil, pois construir escolas, a crear unha situación de dependencia. Os grupos o que fan é o antagónico a iso, non? Demandar, exixir que o Estado lles ofreza os servizos os que teñen dereito como cidadás. E isto tamén, bueno, non trouxe ningún exemplo de Etiopía, pero no caso de Etiopía é ainda máis importante, porque Etiopía é un país que vive nunha situación de dictadura, en la que haxe un pouco dictadura encuberta, tipo nos finais de Franco, non? Pero, bueno, ese é un sistema dictatorial, e as mulleres foron capaces de mobilizarse, colaborar a nivel local para obrigar, incluso nun sistema
represor como que teñen, que lles fornecesen servizos, que lles fornecesen do punto de vista, digamos, material, acceso a moitas estructuras ou outro tipo de servizos. O mesmo son as intervencións en sanidade ou en educación. Por exemplo, no noso proxecto de Trichy, que digamos agora temos unha intervención noutros suburbios, en zona rural, pero ata o ano 2007 tivemos un programa que traballaba en 10 suburbios da cidade. A raíz dese traballo constituíuse o que se chama Consello Comunitario, que é unha agrupación de grupos de aforro, tamén de voluntariado, de outros colectivos que se traballan no proxecto. É un órgano de representación democrática deses 10 suburbios e que ademais ten a característica de ser xa unha entidade constituída legalmente, que ten os seus propios fondos, está xestionada non está xestionada por PDI, por implicadas, é dicir, o Consello é un ente xa independente. E o Consello Comunitario traballa cos consellos de suburbio, onde están representadas normalmente as mulleres dos grupos de axuda mutua e outra infancia, distintos colectivos. En este momento son quen pon en marcha campañas de sensibilización sanitaria ou campañas de sensibilización de xénero ou fan intervencións, atención a persoas con discapacidade, é dicir, a propia comunidade xestiona de forma autónoma aquelas cousas que durante o programa facía o persoal. E, de feito, o Consello Comunitario neste momento paga o salario de varias traballadoras de base que traballan para o Consello, é dicir, non traballan para ningún ONG, sino que traballan para a comunidade e imparten clases de apoio ou clases de alfabetización, é dicir, o que a propia comunidade demande desas traballadoras. O mesmo en Caraical, que é outra zona onde xa non traballamos, empezamos a traballar a raíz da tsunami do 2004, aí tamén constituímos unha federación dos grupos de axuda mutua que funciona tamén de forma independente, ten incluso unha especie de un banco un pouco exagerado de dicir, pero xestionan, digamos, tamén todas as súas actividades a través desa federación. Entón, un pouquinho así, unha panorámica rápida para que visedes tamén dentro de implicadas o traballo que se leva feito, tenéis un pouco algúns exemplos dos proxectos. Non sei se tedes alguna pregunta. Non me queda moi claro como é o proceso de selección. Supoño que haberá, tal e como se dixetes, hai unha petición por parte delas, selecciono, non sei, como se empeza a crear todo eso? A ver, o proceso de formación dun grupo basease nunha metodoloxía que tamén provén da India, porque é unha fonte moi vizosa de metodoloxías participativas, das que, por lo menos, nos pensamos que temos moito que aprender no traballo social, no traballo con comunidades, non no traballo social de traballadoras sociais, no traballo comunitario, que se chaman os PRAs. É unha metodoloxía que se empezou a desenvolver para planificar programas, inicialmente en zonas rurales, a través da cal as propias persoas, é dicir, son a ONG que son unha selección por indicadores, niveis de pobreza, etcétera, unha serie de cuestións, pero a partir de aí, unha vez que temos identificado máis ou menos un lugar onde potencialmente poderíamos traballar, o que se fai é ir á comunidade e traballar con ela, é dicir, organízase, por exemplo, unha xuntanza para facer un mapa. Entón, todas as persoas que ti convidas, que, por iso digo, no noso caso tamén aí xa empeza a enfoque de xénero, porque nos non convidamos a líderes comunitarios, que é o que sería a metodoloxía normalmente, que ao final son uns señores que non teñen nin idea da metade das cousas que teñen que ver nin co doméstico, nin co privado, nin con recursos, etc. Entón, nos traballamos xa sempre coas mulleres, ainda que para chegar a elas teñamos que ir a través de outros entes, pero traballamos sempre coas mulleres. Entón, pois, podes traballar facendo un mapa para ver onde están os recursos, ou nos facemos ás veces xa, cando xa o traballo comeza, moitas veces facemos mapas de violencia.
Entón, no proxecto de Salem intentábamos ver as conexións que hai entre o infanticidio e outras formas de violencia de xénero. Entón, o que facíamos con elas era, elas facían un mapa da súa aldea e entón en cada casa tiñamos uns, claro, teñen que ser cousas moi intuitivas, estamos falando de persoas que moitas veces non saben nin ler nin escribir, entón con unha serie de símbolos íbamos marcando violencia intrafamiliar, violación, abusos sexuais, etc., unha serie de instancias que elas mesmas definían e víamos onde, decir, o infanticidio onde estaba, non? Dentro dese continuum de violencias, ou a restricción da mobilidade, é dicir, elas definían unha serie de cousas. Pois para crear os grupos fais o mesmo, entón traballase desta maneira, intentando, pois, por exemplo, faise o que se chama un ranking de riqueza. Entón, elas mesmas definen, é dicir, tú traballas con elas para que elas definan que é a riqueza, o sea, que consideran elas nesa comunidade que unha persoa sexa rica ou pobre. Iso é totalmente relativo, quer dicir, ti non podes ir con unha idea preconcebida, porque nunha comunidade mellor ter 2 cabras é ser riquísimo, é dicir, depende das súas circunstancias. Entón, son elas mesmas que dan os indicadores, digamos, de que é ser rico ou pobre nesa comunidade. Novamente debúxase ou ponense obxectos e entón van determinando quen, o sea, das mulleres que hai nesa comunidade, quen está en que categoría. E aí é moi fácil de ver quen son as que primeiro teñen que entrar nun grupo. Porque elas o ven, claro, é dicir, son elas mesmas as que están facendo a clasificación e elas mesmas son as que deciden, vendo o que elas decidiron como indicadores, cales son as mulleres que cumplen os requisitos de ser as que teñen menos acceso ao que sexa, o que elas definisen como pobreza, non? Entón, bueno, son unha serie de dinámicas que se fan, está un exemplo do ranking económico, pero bueno, hai outras cuestións para ver indicadores de tipo social ou de violencia, etcétera, etcétera, non? Nos facemos normalmente como unha pequena enquisa a mostra, a través de preguntas indirectas tamén ves os niveis de violencia de xénero, outras cuestións que non se poden tratar abertamente nunha primeira interacción. Entón, a partir de aí é cando se forman os grupos. Que pasa? Que despois, cando os proxectos están en marcha, elas mesmas forman outros grupos. É dicir, elas se encargan de formar outros grupos, porque van as súas veciñas ou as veciñas veñen a elas, entón, digamos, de unha maneira menos metodolóxica, van constituíndose grupos sobre o que vos dicía antes, non? Estas mulleres que vimos aquí, estas mulleres, por exemplo, pois, elas formouse o seu grupo e de repente empezaron a ver, de feito, aquí non ides ver moi ben, pero montaron unha academia de postura, elas mesmas, non? Entón, claro, as tedes que teñen un uniforme e todo, porque están en un grupo xa que ten anos, non? Ten 4 ou 5 anos, e, bueno, pues, lógicamente, están moi orgullosas dos seus logros, e as veciñas, pues, empezaron a ver que estas mulleres, de repente, pues, sí, era fenomenal, e, claro, querían tamén elas empezar grupos, entón, elas mesmas organizaron as veciñas en grupos. Entón, claro, elas non seguiron a metodoloxía do PRA, elas simplemente pues, se explican como teñen que facer e digamos que se reproducen despois por si mesmas, non? E de feito as federacións ou as asociacións de grupos teñen como objetivo tamén crear, que as propias mulleres poden crear uns grupos que xa non dependes de ninguna ONG, de ninguna entidade, entón elas son as expertas, elas son as que mellor saben como funciona a metodoloxía. Decías, non, que os grupos son de mulleres ou mayoritariamente de mulleres, non? No, eso para facer as planificacións, porque os grupos de axuda mutua son só de mulleres. Hai algúns países onde se probou a facer grupos mixtos ou grupos de homes, pero digamos que a nivel global non se asimila moito, porque os grupos mixtos xa por razóns que caen de caixón, é dicir, os homes dominan as reunións e, bueno, e despois os grupos de homes porque os intereses dos homes son moitas veces moi afastados están moi afastados do comunitario.
pero eu creo que xa para nós, o sea, estos son, digamos, as razóns así globais que se falarán da metodoloxía, pero que a razón, no noso caso, hai dúas razóns. Primeiro, se esta metodoloxía é para traballar coas persoas máis pobres entre as pobres, xa, por lógica, vas traballar con mulleres, porque ante calquera situación de pobreza, as mulleres teñen ainda por riba a discriminación de xénero, co cal dá igual que parámetro utilices, a casta, os ingresos, da igual, sempre as mulleres van a estar ainda por debaixo do que son, non? Pero que aparte diso, tal e como implica entendo o traballo dun enfoque feminista, dun enfoque de xénero, entendemos que hai que traballar con toda a comunidade, pero de forma diferente. É dicir, as mulleres son as que teñen a necesidade de ter a representatividade social, de ter o acceso ao diñeiro, etc., e cos homens hai que traballar outras cousas. Hai que traballar a sensibilización de xénero, hai que traballar a violencia, hai que traballar os seus papéis sociais, pero non necesariamente as opcións productivas, o sea, a capacidade productiva, vamos para resumir así rápidamente, ¿no? Claro, eu quería preguntar, o sea, que é importante, ¿no? Que, dicir, desde en conta, bueno, que non só é dentro de un suburbio, ¿no? Non é un solo grupo, sino que se van generando moitos grupos e tal, que decir, que deixa de ser algo, digamos, insignificante, bueno, dentro do que poida ser, o sea, da magnitude que poida ser numéricamente un suburbio, ¿no? Pero, é dicir, que, bueno, acaba tomando forma, ¿no? Digamos, civilizando, digamos, menos. Entón, como eso afecta ou repercute, ou como os homes no suburbio, digamos, leva esa... Sí, isto é moi interesante porque... Como afecta a convivencia, digamos. Sí, hai moita xente que pensa, eu creo que é un prejuízo bastante occidental, que comenta, ¿no? Que, bueno, a metodoloxía así seguro que provoca violencia, ¿no? Porque, claro, cando as mulleres saen do seu, digamos, do seu rego, pois isto vai generar unha reacción violenta. Creo que isto é unha cosa moi das nosas sociedades, ¿no? Porque moi das nosas sociedades, ou se vemos no caso da India, moi da clase media e clase alta. Porque aquí tamén, claro, estamos falando de comunidades moi concretas, non estamos falando de toda a sociedade. Pero a realidade é que normalmente o proceso é ao revés, que os homens adoitan estar encantados de que as mulleres estean nos grupos. Por qué? Porque a familia ten máis recursos, é dicir, dende un punto de vista puramente egoísta, viven mellor. Eso xa para empezar. Pero despois, cando se empeza a traballar con eles, tamén é certo que son capaces de aprender, é dicir, eu creo que as formas de sexismo, incluso cando se ve o tema da violencia, isto non o digo eu, dino moitas feministas do sur, cando se traballa con comunidades empobrecidas que están en procesos de cambio, como pode ser un programa de desenvolvemento, a mentalidade é moito máis aberta que no traballo con clases medias ou no traballo nas nosas sociedades, onde a xente ten unhas ideas de que aquí, bueno, xa vivimos magníficamente, o sea, que as mulleres temos todos os dereitos e xa non hai nada que facer. É dicir, xa non temos ningún tipo de traballo máis que facer. Está todo como, digamos que hai un discurso que promove isto. No caso, como dicía, cando unha comunidade empobrecida entra nun proceso de desenvolvemento, a poboación entende que ten que cambiar cousas para sair da situación de pobreza. Entre cambiar cousas está cambiar os papéis de xénero. Entón, non é un proceso tan, digamos, tan brusco, nin tan conflictivo como pode aparecer, máis ben ao contrario. E de feito, neste proxecto no programa que vos comentaba de Trichy, que agora estamos no 2007, traballamos moito a formación cos homes, é dicir, os obradoiros de xénero con homes, para analizar os seus papéis, para analizar os tempos de traballo no doméstico, de traballo no público, etc. E os cambios de actitudes son brutais, porque ata ese momento non tiñan o entendemento deses papéis, é dicir, era o que había. Tú reproduces o que coñeces, non? Pero hai, digamos, como unha apertura moito maior a poner en cuestión iso, porque estás nun proceso, digamos, xa de máis complexo de cambio, non? E en Salem pasa un pouco mesmo, é dicir, nos estamos vendo uns resultados moi rápidos para o que sería a nosa mentalidade de cambio, que empezamos a traballar no 2007, bueno, hai moitos indicadores
que les chaman indicadores obxectivos, da reducción da práctica de infanticidio nos lugares onde traballamos, que ata se registraron no último censo, é dicir, no último censo da India, que era 2011, por primeira vez no distrito de Salem, subiron os nacementos de nenas, é dicir, a desigualdade de sexos que tiñan ata ese momento nos nacementos é a primeira vez que sobe na historia do censo, é dicir, que eses cambios que nos parecen tan sumamente longos dependen de como fagas o traballo. Claro, se o teu traballo é simplemente asistencial ou darles, como foi o goberno da India, darles diñeiro ás familias que teñen nenas, pois reforzas a lógica de que ter unha nena é algo negativo, pois non cambias nada. Pero cando empezas realmente a traballar coa comunidade, como facemos nós a través do teatro, por exemplo, a través desa interacción, digamos, permanente e constante, pois aí é cando empezas a obter cambios que son duradeiros, ademais, que non van desaparecer tanto en marchas. É dicir, o proxecto de Trichi, eu estive en agosto con xente dese proxecto que rematou do 2007, as actividades seguen en marcha, as actitudes seguen sendo as mesmas, é dicir, temos homes que son voluntarios de xénero e seguen facendo as mesmas cousas que facían en 2007, cando estaban no programa, é dicir, falan cos outros homes, intervenen en situacións de violencia, etc. O sea que a maneira de traballar é moito máis determinante que moitas veces que o volume de fondos ou outras cuestións. E digamos, hai unha permanencia no tempo dos grupos, entón, non? Sí. Os grupos non se disolven nunca. O sea, de feito, a ver, disolvense ao principio, cando se están formando, si que hai un proceso, digamos, de flutuación, porque un grupo pode empezar a formarse, despois as integrantes non se elevan ou non tal, claro, ata que chega ao punto en que deciden. E despois os procesos de desintegración do grupo non son os únicos que experimentamos, foron por causas externas, é dicir, pasounos, por exemplo, en Addis Ababa, que empezaron a destruir os suburbios onde vivían estas mulleres e as dispersaron. Entón, aí, claro, xa non se pode continuar. Pero, de feito, se empezaron a formar grupos de onde as mandaron despois, non? Pero, digamos que, normalmente, non ten ningún caso de un grupo que se disolvese despois de 5 anos ou de 10 anos. Non. Aparte, en ningún caso teñen esa... Agora, por exemplo, que traballo en Haití, que ves grupos que funcionan mal, porque están empezando, teñen moitos problemas para forrar e tal e cual, e ainda así, dixe, bueno, queredes disolver o grupo? Non. En fin, se teñen clarísimo que ainda que funcionen fatal, ainda que non teñen aforrado, e non teñen diñeiro nin nada, non queren disolver o grupo. O sea, unha vez que o forman, xa non queren marchar. Entón, iso, nós temos grupos que teñen 10 anos ou por aí, de cando empezou a organización, e segue funcionando. Non sei que hora temos, uns 4 minutos. Bueno, pois creo que nos deixará aquí. Vamos pasar unha enquisa de avaliación da sesión para tamén nos mellorar o noso traballo, que é importante. Eu aproveito para dar as grazas, estarei aquí o mércoles outra vez con Reo aquí para interpretar, para que a poidades entender. E bueno, iso que calquera caso tedes o contacto de implicados, sempre se tedes calquera cuestión que dirixirme, pois podedes contactar comigo a través da organización. E nada, grazas pola vosa asistencia, pola vosa curiosidade e participación.